O país dos Astures comprendía todo o noroeste da Península Ibérica, abarcando desde Asturias ata Galicia pasando por León. Neste territorio estuveron os romanos máis de 200 anos explotando os ricos yacimientos de ouro que nel había. A explotación máis importante feita polos romanos corresponde ás médulas, que se encontran facendo de fronteira entre o Bierzo e Galicia. As líneas na montaña. Bueno, pois esos serían os canales, vai todo por aquí e acumúlanse. Aquí había un enorme depósito, un depósito grandísimo, e aí había outro. Entonces, unha vez que estaban cheos, soltábase auga por estas galerías, por esta que vamos a entrar nós. Ao soltar auga por as galerías, que levaba paus distos grandes, máis grandes que este, empezaban os paus a chocar contra as paredes, caía a terra, a arcilla, as pedras, iba a salir alá ao outro lado, alá despois do mirador que vamos ver, e ali caía encima dos paus e as xestas. As pedras recollíanse, puñíanse un montón, e as xestas queimábanse, e a cinza mezclábase con mercurio, despois quentas o mercurio que a 300 grados xa se evapora, evaporase o mercurio e o que queda ali abaixo é ouro. É un sistema moi simple de recoller o ouro. O que pasa é que aquí os romanos, vedes aquí, despois vemos desde aí arriba, desde o mirador, imaginad a cantidad de terra que removeron cerca de 250 millóns de metros cúbicos de terra. É moitísimo, é tanta auga como o embalse de Belesal, máis auga que o embalse de Belesal inteiro, é a tira. Pero tamén sacaron 1 millón de kilos de ouro, que é moito ouro que sacaron. Entonces, claro, pero despois veremos a montaña, veredes o que era antes unha montaña, que despois, claro, a medida que vai a auga derrumbando estas galerías, prodúcense derrumbes generales, derrumbase todo e queda como quedou despois, como vamos ver. Vamos entonces entrar, arrimádevos, temos que ir todo á izquierda, llevas a direita a perdervos. Unha vez vistas as explotacións das médulas, intentamos realizar dunha forma moi sinxela todo o proceso de obtención de ouro que os romanos realizaron nestes lugares.
para o cual mezclamos plata ca terra. Logo botamos auga que arrastraría a terra ata unhos tamices que serían os que retiñan a plata. Secamos os tamices e queimámolos misturando a cinsa con mercurio que se unirá ca plata formando amalgama de plata. Logo, quentaríamos o produto obtido evaporándose o mercurio. Quedando no fondo óxido de plata de color oscuro que para darlle o color típico da plata só habería que pulilo. Mira, se vos fijades ali abaixo, vedes un montón de pedras. Vedes ese montón de pedras que hai abaixo? Bueno, pues un montón de pedras son os mismos que habíamos nas médulas. Había unhos, que pasa aquí, les vimos máis cerca, e estamos desde aquí arriba porque hai unha vista preciosa do que é o Valle de Quiroga, e sobre todo da zona esta de Covas, que é onde hai estas médulas en pequeno. Outras explotacións realizadas polos romanos en Galicia son as covas, que son unhas médulas en pequeno. Montefurado, donde os romanos con máis de 12.000 esclavos fixeron un túnel para desviar o cauce do río e así poder sacar o ouro dos limos e arxilas do fondo. Do río Viñas. E dar a volta lá, así que lá. Creo que facían, con túnel que hai os romanos, e cuánta presencia de terrible, de arcilla, de limos, abrían este túnel, se abrían ondas, marchaba agua todo por aí, e por aí serían igual que os vaqueros, unha especie de jofainas daquelas dos vaqueros, non era igual, pero en conta deso empezaban a escribar a terra e a area, e ao final quedaba a mesma especie. Outro lugar donde os romanos tiñan varias explotacións foi no Caurel, donde temos as cortas da ermita. Millares, Mina de Toca, os aluvións de Froxán. En total, según Plinio, anduveron máis de 100.000 esclavos no país dos Astures explotando ouro.